Fin de semana de alta tensión na Superliga 2. O Rotogal Boiro visita este domingo ao Club Voleibol Vigo nun choque directo pola zona alta, terceiro contra cuarto, ambos con 17 puntos. Os boirenses chegan en boa dinámica tras o seu sólido 3-0 ao Gupane Guía. A Superliga 2 de voleibol afronta unha nova e vibrante xornada esta fin de semana e o Rotogal Boiro ten por diante un duelo decisivo fora da casa. O vindeiro 6 de novembro, o conxunto boirense desplazarase ata Vigo para medirse ao Club de Voleibol de Vigo, nun encontro que promete máxima igualdade. O partido disputarase ás 6 da tarde no pabillón municipal de Coia, nun ambiente que previsiblemente reunirá as dúas afeccións entregadas. E é que ambos equipos chegan empatados na clasificación con 17 puntos cada un. O Rotogal Boiro ocupa actualmente o terceiro posto, mentres que o Vigo é o cuarto, só separado pola diferenza de sets. O Rotogal viaxa con boas sensacións despois da súa última contundente vitoria por 3-0 fronte ao Club Voleibol Gupane Guía na última xornada. Un triunfo que reforza o seu estado anímico e que lle permite encarar este partido con máis forzas para seguir crecendo na táboa. O encontro deste domingo preséntase como unha oportunidade para os dous equipos de manterse na zona alta e seguir aspirando aos postos de ascenso.